E se é importante a actividade económica, nos creemos que non é menos a implantación de servicios básicos que fagan atractiva a idea de vivir e de formar unha familia no rural galego. Neste sentido, cabe salientar actuacións que xa están en marcha, como a posta en marcha de casas niño, en concellos onde non hai nenos suficientes para poñer en marcha unha escola infantil, casas niño que a oposición se negou a apoiar no Parlamento de Galicia recentemente a través dunha iniciativa que nos presentamos, o establecemento do plan de impostos cero no rural para as transaccións de terreos e de vivendas en determinadas condicións, ou o plan de banda larga para extender internet de calidade a todos os lugares posibles. Mentre en Galicia temos un goberno que desenvolve a súa actividade con total normalidade, un goberno que se preocupa polas necesidades dos galegos, un goberno que cumple as súas promesas, en fronte que temos é unha oposición que sigue preocupada fundamentalmente dos seus problemas internos, que sigue preocupada polo seu, literalmente resolven os seus problemas a patadas e a empujones. E nos mentras o que temos é un goberno preocupado polos problemas da xente. Eu creo que é un pouco o reflexo do que hoxe acontece en Galicia. Os partidos da oposición soen dicir, eu creo que ademais de forma condescendiente, que o Partido Popular gaña as eleccións gracias aos votos da xente do rural, e eu creo que quizás esa porque o Partido Popular é a organización que mellor coñece o país, todo o país, a organización máis apegada á terra e, polo tanto, a que ten solucións para os problemas da xente que vive no entorno urbano, pero tamén e sobre todo da xente que vive no noso entorno rural. Non gañamos por ter un pobo alienado, non gañamos por ter un pobo ignorante, como pensa algunha das esquerdas que temos aquí en Galicia, gañamos porque coñecemos, respeitamos e escoitamos a Galicia urbana e a Galicia rural. Bueno, moi bons días a todos. Moitísimas gracias pola vosa presencia nesta... Os partidos da oposición soen dicir, eu creo que ademais de forma condescendente, foi o de que se éramos capaces de revalidar a maioría absoluta, intentaríamos convertir en Galicia. Un goberno gobernando, un goberno xerando solucións onde hai problemas, e unha oposición... Eu creo que o camiño é que ali pasan desa recente de Galicia. Eu creo que ese o SETI celebran marcha un portavoz nacional, non? E o que axudas para a innovación das nosas explotacións, das dos galegos, un goberno que cumple as súas promesas, en fronte que temos nas mareas de Podemos, dentro de cada un dos partidos que conforme aprobaban o Consello da Xunta de Galicia. E como é consciente do traballo que hai por diante, claro.